Aparatoso accidente de tráfico en Oleiros, onde un turismo se estrelou contra a gaiola de bombonas de butano dunha gasolineira. O sinistro mobilizou un amplo dispositivo de emerxencias, dado o risco dun potencial escape de gas, Iria. Si, o condutor perdeu o control do coche, saíu da vía e acabou levando por diante dúas farolas desta estación de servicio de Perillo. Despois acabou impactando frontalmente contra a xaula das bombonas de butano. Malia que foi un accidente moi rechamante, non houbo feridos e tampouco esas bombonas de butano tiveron escape de gas, un perigo potencial que se encargaron de descartar os bombeiros de Oleiros. O aviso chegou pouco antes das 12 da mañá do domingo. Un coche acababa de impactar contra as bombonas de butano dunha gasolineira de Perillo. Tamén advertían de que podía haber persoas atrapadas no interior do vehículo, pero finalmente non as houbo. O condutor lograra saír ileso, pero o perigo non rematara. Foi, como comentábamos, nunha gasolineira con bombonas, eso sempre chama a atención, e si que hai un procedimento para estos casos, pero bueno, as bombonas tampouco é moi fácil que exploten así, porque sí, non? O perigoso sería que houvese unha acumulación de gases nun recinto pechado, pero neste caso pois non era así. O sinistro mobilizou un amplo dispositivo de emerxencias que se encargou de asegurar a zona para previr danos maiores. No caso de que houvese que se producise algún incendio, que neste caso non foi, pero faise un acortinamento da zona con auga e con extintores específicos para este tipo de elementos. No lugar dos feitos aínda está o coche sinistrado. O seu ocupante circulaba pola Nacional 6 e perdeu o control do vehículo á altura da gasolineira. Saíu da vía levando por diante dous farois e un sinal de tráfico para logo acabar batendo coas bombonas. É un pouco inexplicable nesa zona porque non é un lugar de siniestrabilidade deste tipo. Parece ser que esta persoa iba con unha alcoholemia positiva, entonces, bueno, tamén tirou 2 báculos de farolas que no desprazamento que tivo na saída de vía. Por sorte, ninguén se cruzou na traxectoria do vehículo, que atravesou unha zona onde pasan peóns antes de quedar encaixado na gaiola do butano.